amigos. Hola, xente da familia Krevinsky. Hoxe estamos aquí nun sitio de película. Para unha película, como os Krevinsky dende un lugar de película, dende o centro de Chicago para o mundo inteiro. Mola Chicago, eh? Temos que vir a tocar aquí, eh? Cabanda Krevinsky. E atentos todos, porque falta moi pouco para que sale o novo disco da banda Krevinsky. Isto é un anuncio. Dende Chicago para todo o mundo, dende a Union Station de Chicago, para que vexades. A bandeira aí arriba, que non se diga que isto non é os United States of America. Ala, collendo.